Begoña Caamaño é escritora e xornalista e ven de acadar dous recoñecidísimos premios literarios, como son o Premio da Crítica, que conceden a unha obra escrita en galego, o Premio da Crítica en Narrativa Galega, que concede a Asociación Española de Críticos, e tamén o Premio Losada Diéguez a mellor obra de creación literaria. Begoña conta cunha xa dilatada trayectoria no eido da comunicación como xornalista e como escritora leva feito numerosos traballos. Ela está para falarnos da súa percepción en torno ao momento actual da lingua galega e tamén do que supón a escrita. Así que, benvida, Begoña. Moitas gracias, ben achado, Vilacho Antres, encantada de estar aquí convosco. Cando empezaches a traballar na radio? Noviña, empecé a traballar bastante noviña, en Vigo, non mal lembro ben, pero debía ter, pois, 22, 23 anos, así de casualidade. Eu non estudiei xornalismo, pero eu non sabía, eran as típicas cousas da vida que non sabes, de pequena queres ser veterinaria, logo a tua nai convéncete de que non, de que ti en realidad tens que ser médica, e cando chegaba o cou daquela, dixen, pois eu non quero ser médica, e a ver que fago. Claro, como non eran tempos, non es que foran tempos de crise como agora, pero realmente as economías tampouco eran moi bollantes, e eu sabía que non me podía permitir comezar unha carreira e logo deixala tirada pola mitade. Fixen magisterio por aquilo, algo curto, que remato seguro e que me abre portas. Ali, pois justamente ao rematar o magisterio, que se prepara as oposicións, que non, pois surdiu nunha emisora que había aquel amigo que era Radio Noroeste, unha escola de radio, ali me metín por aquilo e dice, é algo que vou facer, porque senón non... Enamoreime do xornalismo e ali me enganchei e até hoxe, logo pasei por Radio Popular e logo xa na Radio Galega. Cando me viñen a traballar a redacción central a Santiago, si, fundamentalmente tiven a inmensa sorte, además, non de traballar, de ter unha mestra como Ana Romaní e traballar no equipo do Diario Cultural, que foi para min todo un aprendizaxe, non só do punto de vista xornalístico, sino do punto de vista cultural, non? Foi unha gozada, eso de cada día aprendías unha cousa nova, que supoño que o que nos gusta aos xornalistas e as xornalistas aprender, non? O que eu creo que temos que ser curiosos e curiosas. Por descontado, claro. Entón, se a ti non te gusta aprender, se a ti non te gusta pasar horas desentrañando, claro, recordo cheguei, derme un magnetofón nas mans e dixeronme, ala, vai ali que hai asamblea de Ascón. E eu, bueno, que é eso? Entón, despois toda a noite unha angustia anterior buscando, e non era como agora tan fácil, que vas a internet e dices Ascón, e salenche cantidad. Nada, por nada, e pasei, recordo moito do meu tempo libre, indo aos sindicatos, os arquivos, buscando que era os conflitos do naval, que eran todas esas cousas. A min apasioname porque a mí me gusta saber. Claro, e un mínimo de honestidade tes que saber, o sea, bueno, podes o primeiro día que metas a pata che poden perdonar por aquilo de que estás empezando, pero é moita responsabilidade, non? O transmitir información. A responsabilidade social. Claro, por eso, entón, tes que é unha profesión que require que lle robes moito o teu tempo libre para formarte, para logo poder saber mínimamente do que falas, non? E eu creo que, además, a min chocoume moitas veces, non? Cando a xente así, moi noviña, recén saída da facultade, chega a redacción a Santiago e lles encanta estar na redacción diante dun ordenador e facer noticias diante dun ordenador e parece que facer rúa é como un castigo, non? Cando é bonito, cando é fermoso. Bonito. Bueno, para nós, tal vez. Sí, dende logo, para min, sí, é o bonito, a mí o que me apasiona é estar na rúa, estar en contacto coa xente, estar coas noticias en primeiro plano. Se estás, bueno, non digo que... O tecnolóxico é moi aportache moito, axúdache, pero realmente hai que descubrir, hai que tocar a pel, non? Claro, e hai que estar ali, hai que ver, cando alguén fai unha folga de fame, tens que ver ese deterioro físico que se fai, e por qué, e non, tens que ser moi empática, moi curiosa. A min eso me parece fundamental, non? Entón, eu ainda hoxe que digo, bueno, dicen, co tempo e tal, é moi verdade, co tempo te faz máis cómoda, máis velliña, e dices, como chove, non me apetece nada sair da redacción, a ver si... Pero ainda así, eu se teño que escoller entre ser xornalista de rúa e non sair nunca a rúa, me quedo coa rúa, dende logo, me gusta moito.
Eu sinto neste momento que son xornalista de profesión e escritora de vocación, non? Entón, neste momento, sí, gústame moito o mundo da narrativa, foi unha descoberta, o mundo da escrita, foi unha descoberta conxuntural, inesperada, non contaba eu. Si era lectora, eso sí, si era lectora e lectora voraz, pero non me plantexara nunca. Normalmente a xente empeza a escribir pois máis nova, porque ten máis inquedanzas literarias. Non, eu, quitando aqueles poemas primeiros infantís de que escribías versos no día da nai e tal, non, estive moi satisfeita co xornalismo hasta que, bueno, pois de repente un día vime impelida, non sei por qué, a escribir, e creo que foi así unha cuestión que tiña que ver un pouco unha escrita, escribín para min, ademais, no primeiro libro non tiña eu intención de que se publicara, foi unha escrita entre terapéutica case e un reto, non, de a ver se son quen de facelo, e quedei enganchada, dixo, pois, bueno, parece que non saiu mal, que fixen con dignidade, e entón xa lera a Ilíada e a Odisea dende moi pequena, a primeira vez, claro, logo hubo que relelas porque era demasiado pequena a primeira vez, pero bueno, como daquela, na nosa infancia non había tanta literatura infantil especializada, pois había que ler o que había por casa, e eu afortunadamente nací nunha casa na que había libros e non había restriccións, non se dicía, estos libros non se poden ler, todos ibas lendo de todo, e entón, bueno, pois, cando lera por primeira vez a Ilíada e a Odisea, como me gustaba moito o mundo da mitoloxía, mergulleime ali, pero quedei moi insatisfeita na Odisea, no sentido, pois, eso era moi pequena e eu todavía buscaba alguén con quen me identificar en primeira persoa, dicir, quen son eu neste libro, non? E na Odisea non tiña, porque naquela altura Penélope parecíame unha muller moi aburrida, e as demais mulleres, pois, tanto Circe como Náusica, eran demasiado fugaces, non? Entón me quedou aí esa cosa aí pendente. Entón sempre estiven, ademais, como decía Cunqueiro, creo nos mitos, era algo, me parece, dos mitos fundacionais moi interesantes, non? Onde están os arquetipos aí moi marcados xa de o ben e o mal nas mulleres, o comportamento e tal, e foi quedando, e sempre fui buscando reescritas, me interesou moito sempre todo o que tivera que ver, non? Todas as reescritas dese mundo que se foron facendo ao longo do tempo, e nunca atopaba a Penélope que eu quería atopar, non? Entón, eu creo que máis que escribín, o sea, o tema foi elexido un pouco como lectora, é dicir, o libro que a min me gusta, vou a escribir o libro que a min me gustaría ler. Deuse a casualidade de que coincidiu que ademais tiven tempo, porque estaba nunha baixa, pasei un momento duro, por eso tamén decía o aspecto terapéutico da escritura, si, tiven unha serie de abortos moi seguidos, morreu a miña avó, entón, bueno, tiven aí unha baixa por... Un momento duro, e estaba de baixa por depresión, entón, nese sentido, había tempo, e despois de tantos anos sendo xornalista de radio, e de radio, ademais, eso de afeita a suxeito, verbo, predicado, punto, suxeito, verbo, predicado, punto, ningunha subordinación, nada de adxetivos, a ver se son quen de escribir, todavía algo diferente, non? Pois o escribiches é moi ben. E metín-me aí, primeiro todo ese proceso de volver a mergullarme no mundo homérico, claro, de volver e de documentarme, e de decir, pues, porque a mí só sí que me parecía, bueno, xa de escribir algo, facelo en serio, non? E despois escribiches Morgana en Esmelle, que, bueno, pola que recibiches, como dicía tamén ao inicio da conversa, o Premio da Crítica de Narrativa Galega, decía que conceden a Asociación Española de Críticos Literarios, e tamén o Losada Diéguez, que convocan os concellos de Boborás e de Carballiño xunto á Diputación de Ourense. Eu lín por aí algún crítico literario, falando da tua obra, que decía que conseguía renovar nesta obra a temática artúrica fuxindo de estereotipos, creo lembrar, e creando poderosos persoaxes femininos. É así, non?
Se o di un crítico... Che deron o premio. Sí, dende logo era o que tentaba, non? Era así... É un recoñecemento tamén a don Álvaro Cunqueiro. É un xogo con don Álvaro Cunqueiro, porque houve aí unha mestura, dice, bueno, pois Circe non tivo ningún premio, pero sí tivo moi boa acollida xa daquela entre o público lector e a crítica, que me animou a seguir escribindo. Entón, dicía, bueno, se me meto con a mitoloxía grega, que ten unha influencia fundamental en nós, como europeas e europeos, pero tamén existen mitoloxías atlánticas e mitoloxías propias de nós, que hai que investigar, non? Entonces, bueno, nos con esa parte que temos, esa lenda automitolóxica que nos, como celtas que nos proclamamos, e culturas atlánticas, entonces, estamos incluso antes de que chegara a materia de Bretaña, xa existía unha mitoloxía, entonces, como a materia de Bretaña, eu creo que serviu para conducir esa mitoloxía o cristianismo, non? De maneira tal. Entón, me parecía interesante, e, bueno, é de nós, e temos a sorte de ter tido grandísimos escritores, non? O caso de Cunqueiro, Ferrín, Xoán Cabana, tal, que tamén teñen volto sobre a materia. Pero claro, para mí faltaba a perspectiva feminista, o ollar femenino, non? Sempre seguían sendo as mulleres secundarias. Entón eu quería reivindicar, facer a Morgana a protagonista da novela e explicar un pouco, para min tamén o reto era decir como o Merlín, que non na materia de Bretaña non deixa de ser un intrigante, un conspirador aí, que te caerá mellor ou pior, que tería as súas razóns, que estaba de lado dos vós, pero bueno, o seu era conspirar e intrigar na sombra, típica. Como chega ese Merlín ao Merlín de Cunqueiro? A ese bello, entrañable, contador de historias, menciñeiro, casi compoñedor, tan de nós, non? Entón era un pouco reto explicar esa... que tivo que pasar para que Merlín tamén sufrise esa evolución. Como ves a lingua galega neste momento? Como ves? É dicir, nunha situación de debilidade, unha situación que se pode superar, unha situación de crise? Vexo con moitísima preocupación. Quer dizer, eu creo que neste momento poderíamos, hai moi bons membres, que hai grandes escritoras e escritores, hai grandes profesores e profesoras e estudiosos, pero vexo que a lingua estás perdendo, estamos en risco de perdela, creo que hai responsables diso, e non me importa ser, vamos, correcta, eu creo que a Xunta de Galicia está facendo o posible para que o idioma non só morra de morte natural, como puido ser noutros tempos, Manuel Fraga, que dice, bueno, pois dixemos aí, tal, non, ir a polo idioma. Si, eu sinto que sí, que non, que nin se preocupan, nin queren o idioma, e pareceme tristísimo, porque, bueno, galego porque é o meu, pero para min, que calquera idioma morra, teria que ser un drama universal, non? Como é que desaparezca unha planta ou deixe de existir unha especie de mariposas en concreto, non? O sea, un idioma é moito máis que un idioma, é unha forma de narrar o universo, non? Entón, é unha perda, tenía que ser, calquera idioma tiña que ser patrimonio da humanidade, non? Patrimonio inmaterial da humanidade. E entón, que se deixe perder así nós, que temos todo como para que o noso continúe, e é tan vizoso e tan bonito, ademais, e temos tanta tradición, porque temos sorte, porque existen moitos idiomas por aí que nin siquiera, desgraciadamente, non teñen tradición escrita, son só linguas orais, pero que nós temoslo todo, e temos un idioma co que poderíamos chegar, o sea, a viaxe, a sorte que tes de chegar a Brasil e te entender, chegar a Mozambique e te entender, facendo un esforciño mínimo de sotaques, non? Entón, en vez de velo como un privilexio, que é un privilexio que nos temos, parece que non, que é un castigo. Entón, preocúpame moito, non? Que se poida deixar morrer. Preocúpame por min, polos que veñan detrás de min e polo mundo das letras en xeral, claro, polo universo literario en xeral.